e alí en Porto Novo estamos nosotros en directo. Xaime, aquí no estuvo, tenemos a Boi, a boca que se nos fai auga, Pois non me extraña porque aquí estamos exactamente igual. Todo isto ten unha pinta excelente. Aquí estou con Susi, que tal? Hola, boas tardes. Moi ben, con Susi, que ela é a responsable de facer aquí unha morea de empanadas. Cal é o motivo? Pois a festa da empanada de Porto Novo, a primeira festa de empanada mariñeira. Que emocionante, porque ademais é unha estrea. Imos participar na primeira edición. As empanadas non salen así de pronto nun minuto, hai que empezar a prepararlas un día antes. Estamos preparando a todas as empanadas que van a degustar mañán, sábado e máis ao domingo. Moi ben, quero que vexades o noso proceso. Imos a chegarnos un pouquiño aí, un pequeno movimento, porque Susi, estás aquí cunha boa compañeira que está facendo o primeiro dos pasos necesarios, porque isto é unha empanada que ides facer vos de... Nos vamos a facer de souba. Temos que limpiar a souba, quitarle a espiña, a tripa, esa directamente para a empanada. Moi ben, Mari, que tal se dá o traballo? Moi ben, moi ben. Moi ben, deixámoste aí que queremos ver as outras partes do proceso, porque neste certame, porque ademais hai un concurso, nesta primeira festa, participa unha morea de establecementos e de panaderías e cada unha tedes un ingrediente diferente. Vos escollestes a xouba, o que si todos vinculados ao mar. Exactamente. Colaboramos aquí co Club de Piragüismo para facer esta primeira festa da empanada mariñeira. Nos vamos a facer a empanada de xouba. Estas xouvas de onde veñen? Esta xouba vende Porto Novo. Mira que ven. Esta xouba é de aquí. Isto é o primeiro, fundamental para o resultado. Ten que ser peixe de pesca de rías. O certo é que si todo queda na casa e ben o saben, porque aquí traballan desde hai... Máis de 20 anos. Estamos traballando aquí fai máis de 20 anos facendo empanadas. Quero que vexades os compañeros que estades facendo por aquí. Miriam, a ver. Pois estou poñendo a xouba empanada, agora vou a dobar para que o meu compañero xa cerre. Fantástico. Aquí vedes como un pequeno pisto que leva pois pemento, tomate, cebola, calabacín. Por aquí están xa postas as xouvas. Mirade que boa pinta. Aquí engadimos unha pequena salsa. Despois, queridísimo Luís, que che toca facer a ti? Mover os dedos e cerrar esta parada para de logo ir xa pro forno xa. Aí tedes ese efecto. Imos metela no forno. Xa vedes que Luís vai por aí. Estará canto tempo aí metida no forno esa empanada? Sobre 45 minutos aproximadamente. 45 minutos. Nos por aquí temos, iso sí, unha xa lista para poder probar o efecto, non marchar de aquí sen ver aquilo que todo mundo que se achegue por Porto Novo poderá disfrutar o longo deste fin de semana. Exactamente. Aquí temos empanada de souvas a feita para que podedes degustar vos. Moi ben, pois deixo vos. Despedimos esta conexión probando isto. Ti sí que sabes, compañeiro, aí queda Xaime, cantando empanada de xouvas. Nos marchamos un cachiño, chegan os compañeiros de Vín polo Vento, e á volta volvemos a San Froilán, hoxe día grande das festas de Lugo.